Desmontando as previsións iniciais, a vendima dá os seus primeiros pasos na denominación de orixe Rías Baixas. A pesares do retraso acumulado ao inicio do verán, as altas temperaturas de agosto e setembro adiantaron o calendario. Se nos adelantó favorablemente algunos días y casi se igualó el retraso ese que llevábamos. Y estamos ya vendimiando en alguna zona de Entomiño, en algunas zonas del Condado, sobre todo en las zonas de Arbo y Salvatierra, como viene siendo habitual. Unha das adegas que xa rincou a vendima en o salnense Martín Kodax. Están a recoller a uva coa que elaborarán os seus viños escumosos, principalmente procedente da parcela Perredondo, en Meis. Esta semana estamos aquí nesta parcela cos viños espumosos e empezamos hoxe coa vendima dos socios, algunha parcela puntual, co traballo que temos de teledetección e para algún viño específico ou para algunha dos ensaios e das promas estamos empezando a sacar uva. Preto de 150 vendimadores traballarán para a adega cambadesa nesta campaña. A uva atópase nun bo estado sanitario, o que permitirá realizar unha vendima escalonada a partires da vindeira semana. De momento a calidad promete, é boa, é o que esperábamos, e a cantidade, somos optimistas, pero hasta final non sabremos realmente como está indo. Tamén son optimistas dende o Consello Regulador, mais aínda tendo en conta as dificultades que atravesaron os viñedos nesta campaña, que requiriu dun maior esforzo dos viticultores. Partíamos unha brotación moi buena, pero hemos tenido pérdidas, ataques en milio, hai gente que ha perdido mucha cantidad de uva, que tamén nos acordamos de ellos. Y ahora, viendo esta situación y viendo que no nos acompañaba al principio del verano, pues solo podemos dar gracias a Dios porque el final ha sido magnífico. Agora as previsións meteorolóxicas anuncian chuvias para a vindeira semana, algo que non asusta a pé de campo. Incluso aseguran que podería ser beneficioso para os viñedos, encarando a fase final da maduración de xeito máis homoxéneo.